A los franceses les encanta con... Poularde de Bresse rôti à basse température, champignons glacés au vin blanc et soufflé de pommes de terre Mona Lisa à la crème de camembert tiède. Más o menos. Pero nosotros lo tomamos con un pescado bien fresco y tan a gusto. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Estamos no mes a mediados de febreiro xa, a campaña de poda xa vai casi tocando o seu fin, estamos agora en plenos traballos de poda e atado. Este ano, pois, estamos tendo un inverno, pois, máis húmedo, con máis chuvioso do normal dos últimos anos, tuvemos moitos días de chuvia e as temperaturas excepcionalmente altas para esta época do ano. Isto que está provocando é que nos viñedos, de momento non se nota, pero estamos tendo un pequeno adianto de ciclo, estámoslo intuindo porque está empezando a haber choros na viña, donde este estadio fenolóxico suele estar pois en torno a 15 días adiantado. Tamén nos podemos ver noutras plantas como son os ameneiros que xa están empezados a brotar, e incluso pois en algún avellano ou algunha cereixeira que está empezando a brotar, intuye que estamos un pouco máis adiantados no ciclo. Isto, se o tempo ven a primavera, pois ven adiantada e non temos ningún frenazo, pois non é ningún problema, pero temos que estar pois previndo o que pode pasar no mes de abril, que pode a finales de marzo, cando empeza a haber a brotación, que pode haber algún episodio de frío, incluso de heladas, non? Entonces a recomendación é que nas zonas pois máis sensibles ás heladas, onde tradicionalmente pode haber algún problema, como pode ser na parte máis interior e na fondo dos vales, pois retrasar a poda o máximo posible nesas zonas, porque ese retraso vai a provocar un retraso na brotación e pode ser o que faga pois que unhas plantas poidan estar máis sensibles á helada, de haber unha helada tardía ou máis adiantados, non? Incluso en algunha viña, pois viña máis novas ou pegadas a algún muro, sobre todo na zona máis próxima ao mar, xa empezamos a ver incluso algún movimento nas xemas, non? Entonces, pois hai que estar pois atento a que pode ser, tampouco temos moito máis que facer, non? A climatoloxía ben nos dada e non podemos facer moito máis. Despois do resto das labores que estamos facendo, pois no tema do suelo, isto que vemos arriba na planta que empeza a mover a savia, pois debaixo na parte que non se ve, no suelo as raíces empezan a ter pois o seu movimento. Neste momento estamos nunha fase de expansión radicular. Entonces, pois as labores que hai que ter a herba recortada, porque vai a empezar a haber competencia polos nutrientes nesta fase temperán. Tamén estamos facendo os análisis de suelo, interpretando estes análisis para os aportes de abonos ao suelo, pois temos que retrasar un pouquiño máis hasta que empeza a haber pois un pouquiño máis de temperatura e máis de movimento, porque aínda estamos en febreiro e é moi probable que teñamos aínda episodios de chuvias, de borrascas. Entonces, se facemos unha aplicación demasiado temprana pois de abonos, sobre todo os que son máis solubles, pois pode que teñamos algún problema de percolación, de arrastre, que decir, estes nutrientes que vamos a botar ao chan, que non o aproveite a planta como debe, porque haxa pois percolación, entonces faríamos dúas cousas malas, non estaríamos facendo a función de abonar o suelo e despois pois igual esta agua, pois este abono pois se vai para partes que non interesa ir.
¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Outro dos traballos que estamos prevendo, é dicir, estamos anticipándonos ao que vai a vir pois a finales de marzo, que vai a ser a primeira brotación, as primeiras aplicacións de fitosanitarios en caso de ser necesario. Entonces sí que recomendamos pois poñer a punto xa toda a maquinaria, é dicir, tanto, principalmente os atomizadores, non? Recordamos de que hai unha ITEAF, que é unha inspección técnica das máquinas de aplicación de fitosanitarios obrigatoria, e que as máquinas pois hai que revisalas para que cando fagan falta estean no seu momento. Xa pois hai puntos onde se poden facer estas ITEAFs. Na agrotenda de Martín pois sí que temos como un listado para irse apuntando, e no momento que temos xa pois un número de máquinas suficientes, pois ven unha empresa externa a pasar ITEAFs. O Concello de Ribadumia, pois tamén a semana pasada, pois tamén convocou estas ITEAFs, e entonces os viticultores temos que estar atentos para ter as máquinas en uso. O resto de labores, por exemplo, en Martincodas, en conxunto coas outras dúas cooperativas, con Condes de Albareia e Paquelola, pois temos un programa, un plan de reducción de uso de insecticidas, para o cal o que facemos son cotos, son agrupacións de parcelas nas que o que facemos é colocar unhas feromonas que evitan o uso de insecticidas para o control da polilla, pero para poder facer esta labor e que sea efectiva, teñen que estar todas as parcelas dun entorno de 4 hectáreas acollidas a este plan. Entonces os técnicos xa estamos facendo pois esta labor de dinamización e de concienciación cos viticultores que están próximos a estes cotos, para poder seguir ampliando estes cotos, e no mes de marzo, é dicir, para o mes que ven, ir colocando estas feromonas que van ir acompañando pois o ciclo de vida da polilla, evitando que haxa fecundacións e que se produzca pois a posta de ovos, que vai ser o previo a que salgan estas polillas que fan daño, sobre todo na fase tanto de floración como principalmente na fase de maduración. En caso de que alguén teña dúdas se pode acollerse a este plan ou non, pois que se poña en contacto pois coas cooperativas, en especial coa agrotenda de Martín, onde vamos a ter estes difusores a disposición dos viticultores que o queiran facer. Prácticamente son as labores que estamos facendo nesta época do ano. Como recomendacións, pois, aínda que é un pouco máis temprano que outras épocas, ter segadas as cubertas vegetales, para que, en caso de que haxa chuvias, podamos entrar ao suelo, pero que non compitan en exceso pois co desenrolo da raíz. Outras das labores que estamos facendo pois é preparando para as novas plantacións. Estamos nun momento onde pois habría que ir preparando as novas plantacións, quen non teña a planta reservada que a reserve, porque tampouco hai un exceso de planta, hai que traballar con previsión, e se hai algunha necesidade pois tanto de documental como para estas instalacións, pois na agrotenda de Martín pois estaremos dispostos a botarlle unha man aos viticultores que o necesiten. O Consello Regulador das Indicacións Xeográficas das Augardentes e Licores Tradicionais de Galicia participou na quinta edición de Vinexpo en París. Fixo conxuntamente coa Asociación de Consellos Reguladores do Viño, coa que forma o colectivo A Croaga. Xuntos xa asistiran á edición de 2022 desta feira. Durante 3 xornadas, estes destilados autóctonos 100% galegos promocionáronse para dar a coñecer as súas calidades aos mercados exteriores, na que é a primeira feira internacional do ano e a que máis medra en número de visitantes, compradores internacionais e expositores.
Nun stand conxunto baixo paraugas da Croaga, grazas á acción impulsada pola Xunta a través do IGAPE, as 12 empresas que representan as augardentes e licores tradicionais de Galicia a través de produtos amparados polo Consello Regulador contaron cun espazo propio no que darse a coñecer entre os profesionais internacionais. De feito, os asistentes á feira amosaron moito interese por estes destilados. Chamou a súa atención os diferentes matices que presenta unha mesma elaboración, segundo a variedade de uva empregada ou a materia prima como pode ser o café ou as ervas, así como o método de elaboración empregado. A súa vez, os profesionais participantes deste foro sectorial interesáronse por saber en que países se están a comercializar xa as augardentes e licores tradicionais de Galicia, ao tempo que solicitaron o contacto das empresas comercializadoras para ver as posibilidades de incluir algún destes produtos nos seus portfolios. Los mexicanos lo toman con... Tacos al pastor con su adobe de achiote, chile serrano y especias, guacamole de Michoacán y totopos bien crujientes. Ah, sí, ya. Pero vamos, aquí nos lo tomamos con un corderito lechal y divinamente. Alvariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. Ponse en marcha a maquinaria dos premios Martín Codax da Música. A cita celebra a súa 11ª edición cunha novidade, a apertura do seu proceso público xeral na segunda fase das votacións. Cun sistema de baremación pro reconto final, o público sumará as súas escollas en 2024 as feitas polas socias e socios de músicas ao vivo. O período de inscripción ábrese o 19 de febreiro ao 10 de marzo. Despois será un xurado profesional quen decida os 3 proxectos finalistas por categoría, antes de pasar á segunda fase de votacións e culminar na gala do 15 de maio no Pazo da Cultura de Pontevedra. Os premios divídense en 15 categorías, dende o pop e o rock ata as músicas urbanas, a música infantil ou as orquestras. Ademais, nesta edición volven a incluirse a categoría de artista emerxente, instaurada en 2022 para proxectar e potenciar proxectos de nova creación, e os 3 Organistrum dirixidos a salas, festivais e proxectos de comunicación e difusión musical. Dende músicas ao vivo convídase a artistas, grupos solistas, espectáculos ou proxectos discográficos realizados en Galicia ou realizados fora de Galicia por músicas ou músicos de orixe galega a inscribirse nesta 11ª edición. Unha media de 400 proxectos participan anualmente nos premios dende o seu nacemento. O prazo ábrese o vindeiro luns 19 de febreiro e remata o 10 de marzo a través da web premiosmartincodaxdamusica.gal. Será un xurado profesional con representantes do ámbito da formación musical, da industria musical, da comunicación e da comunidade artística que valore as candidaturas nunha primeira fase seleccionando os 3 finalistas por categoría. O mesmo xurado que se encargará de decidir os 3 finalistas dos premios Organistrum e da categoría extraordinaria Artista Emerxente. Para inscribirse nesta categoría é preciso facelo tamén nalgunha das 15 categorías musicais e cumprir varios requisitos: que o proxecto non leve activo máis de 3 anos, que non editara máis de un disco e que non fora premiado nin finalista en anteriores edicións dos premios. En 2022 foi recoñecida con este galardón a cantante Antía Muiño e en 2023 o compositor e pianista Sergio de Miguel. A entrega de premios celebrarase o 15 de maio no Pazo da Cultura de Pontevedra. Nova triste para o mundo do viño. A semana pasada faleceu María Isabel Mijares, quen fora a primeira muller enóloga de España e referente absoluta do sector. Maribel foi pioneira ao entrar nun mundo eminentemente masculino no que rematou por converterse nunha das voces con maior autoridade na industria. Durante a súa vida profesional, Isabel Mijares presidiu xurados, feiras, foros, salóns especializados, asesorou algúns dos grandes proxectos enolóxicos de España e do resto do mundo, publicou libros, impartiu numerosas charlas e recolleu unha gran cantidade de premios ao seu traballo. Tamén foi a primeira muller en presidir un consello regulador, o da denominación de orixe Viño de Valdepeñas, e era membro da Real Academia de Gastronomía. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas,
¿Comprendes? Cultivos Sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Los japoneses lo toman con... トロ、サーモン、ハマチ、イクラとウニの軍艦巻き、マグロ、生わさび、コシヒカリ、赤酢。 o algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí.